butler's really friendly, or our staff will make you laugh. So grab your things, come on, get ready. So won't you come and look around? There's lots to do. Go use the gym or have a swim. Enjoy the view. And come and eat. The kitchen smells are so sublime. The special spider's legs with cockroach eggs turned into slime. And if you want a little entertainment, we have plenty to suggest. The lounge is comfy, the music's funky, and our DJ, he's the best. So won't you come ring our bell and bring your friends as well? There's lots of fun for everyone in the Zombie Hotel. Se sai o delegado da clase, garanto-vos a todos exames máis doados, recreos máis longos e días de colexio máis curtos. Como me rebenta o hilo. Chad non pode prometer esas cousas. Se cadra non, pero dá gloria o ben que soan. Eu voulle votar. Tanto ten o que lle dea por dicir. É o rapaz máis popular do colexio e ninguén vai competir con el. Daquela non son unhas eleccións, é unha ditadura. Contra, xa estamos nela. Digo en serio, alguén se debería enfrontar a él. Pero non ia gañar. Como estás tan seguro, Chad? Porque son o alumno máis guapo e mellor vestido e ademais cheiro ben. Dama, para ti. Ninguén me vai dar vencido. Ai non, pois prepárate, preséntome candidata a delegada. Magot, pero que faz? Tu le aches de vez? Ah, como vai ser unha nena delegada, verdade, rapaces? Iso xa veremos, Chad. Grazas, xa ten un toque. Jeff, que lle pasa? O peor que me podía pasar, Wilson. Mira! Filho querido, este venres vou-te ir visitar. Que sorte tes! E non esquezas que sempre conto co mellor, o teu pai querido. Meu pai venme visitar para venres. Non sei como vou facer. Non sei. Pois dicirlle hola. Ten que estar todo perfecto. Non parece moi contento coa noticia. Alégrome de que se presente. Por fin este ano vou ter alguén a quen engañarlle. Como delegada da clase, non farei promesas que non dea cumprido. Votando por min, votades pola honradez. E ti que nos podes prometer? Podovos prometer... Podovos prometer... Mellor, dígovolo dentro dun pouco. Ai... En bosarillo me metín. Quedei como unha parva. O que tes é que falar cos compañeiros para saber o que queren. Ou pode renunciar. Como se che ocorre dicir iso? Porque Chad vai gañar de todas. E ter de delegada unha nena non mola. Non mola. Fungus, ese comentario é o máis machista, estúpido, anticuado e retrógrado que dixeches en toda a túa vida. Mira, o caso é que nunca tivemos unha nena delegada. E está ben claro por que motivo. O único claro é que ti non és meu irmán. Metín ben a foca, non si? Ata o fondo. ¡Hala! ¡Qué bárbaro! ¡Impresionante! ¡É xogar! ¡Oh, estupendo, Magot! ¡Estupendo! ¡Xa está! O qué? En serio? ¡Ven!
Votar polo progreso. Estás ben, Chad? Pareces algo preocupado. Está o facendo mellor do que eu pensaba. Está. Fala sempre de cousas reais e non fai promesas ocas como a ti. Teño que argallar algo. E penso que xa sei como vou facer. Aí tes. Toma unha chapa. Fungus, meu amigo. Quería falar contigo. Perdoa, pero chamáchesme amigo a mí. E logo non é verdade. Veña, toma unha chapa. Fungus, temos que falar do futuro de todo o noso colexio. E logo que pasa? Que me teño que retirar das eleccións. Por qué? Miña nai apuntoume a unhas clases de balé acuático, pero iso é o de menos. Necesito que ti me sustitúas e que protexa os intereses de nolos homes. Teste que presentar para delegado, Fungus. Eu? Pero non me podo enfrontar a miña propia irmá. Ai non, sei que deixas que te mangonee na casa. Non, pero... Déixate de peros, entón non hai problema ningún. Conto contigo, Fungus. Nenos, presento o novo candidato a delegado. ¡Fungus delegado! ¡Fungus delegado! ¡Fungus delegado! Jeeves! Jeeves! Necesito un cuarto. Onde demo andará? Que problema ten agora, chef? Que vai vir visitarme meu pai. Que ben. Vostede non o pode entender. Meu pai é un vampiro moi exixente. Por favor, Jeeves, tenlle que dar o cuarto máis escuro de todos, con arañeiras, piso de madeira que renxa e un ramo feito de osos. Entendo, chef. Vou ver que temos libre. O cuarto 666. O tal para seu pai. E non terá moita luz. Meu pai odia os sitios alegres e luminosos. Reláxese. Hei cravalas contra ventás e pódolle meter uns poucos ratos máis nel. Abonda con iso. Iso espero, Jeeves. Ti ben o biches, non me puiden escapulir. Puideches de dicir que non e xa estaba. N-O-N igual a non. Non lle había importar. Ademais, teño dereito a presentarme se quero. Non sisan, dillo. En teoría, telo. Pero como ela tamén se presenta... De que parte estás ti? Pois da dos dous, da túa e da dela. Non vou dicir máis nada. Moi ben, pois se andas buscando guerra, vouche dar toda a guerra que queiras. Adiante, estupendo. Por min, de acordo. Ai... Por favor, nenos, non sexades parvos. Non podedes rifar por culpa dunhas eleccións. Tua nai ten moita razón. Maggot intenta comprendelo. E por que razón ten que ceder Maggot e non Fungus? Muller, el tamén ten dereito a presentarse para delegado. Pero Maggot presentouse primeiro. Temo de mulleres mortas ou vivas sempre andades buscando problemas. O único problema das mulleres son os homes. Non é así, coronel? Dama Fedora, Rictus ten razón. O máis normal é que o delegado da clase sexa un neno. Ben falado, coronel. A min as mulleres parecenme fermosas. Agarda aí, Francis. De que parte estás ti? Da parte que debe. Andando, nenas. Coiro, menos mal que vós sodes máis civilizados. Ainda que ben mirado... Sempre fuches un parvo. Segundo a enquisa telefónica, vas empatado con Maggot.
Entón, para gañar temos que facer algo realmente abraiante. Alguén ten algunha idea? Podes organizar un meeting mañá pola noite no hotel? Genial! Maravillosa! Ben pensado para seres Alégrome de que esteas da miña parte, Sam. Moitas grazas. Segundo a enquisa telefónica, imos empatadas con Fungus. Precisades axuda? Temos que facer algo para sacarlle vantaxe a Fungus. Por que non organizades un meeting no hotel? Que boa idea! Alégrome de que esteas da miña parte, Sam. Iso mesmo dixo Fungus. Oh! Fungus! Sam, non me digas que lle andas axudando ao meu irmán. Axúdolle tanto como che axudo a ti, porque son amigo dos dous. Non si? Sam é un espía. Sam é malo. Traidor! Adeus. Estás ben, Sam? Pois non, é que Mago dixo que non me quería ver nunca máis na vida. Eu só dixen que... Un momento. Maggot, non me digas que lles andas axudando ás mulleres. Depende de como o mires. Non toques iso! Esa arañeira é miña. Vina eu primeiro. Vaya, tarde piaches. E falo así, sen máis, con todo o papo. Xusto, para que vayas aprendendo. Mulleres. Que ninguén entre no cuarto de meu pai. Por fin xa está amañado e arrepiante. Non me digades que andades limpando. Que remedio? Van vir os compañeiros da clase. Pero, meu pai odia a limpeza. Rectus! Por favor, Rectus, dígalles que paren, por favor. Vostede non coñece a meu pai. Sinto, chef, pero xa estamos en danza. Botará seu pai unha man para pintar. Wilson! Wilson! Onde vai o zume de sanbesuga que che dixen que espremeses? Só me deu tempo a encher unha botella. Nada máis. Estiven facendo pastéis de amorodo para eses cativos. E non saben nada mal. E cal delas é? A que está na esquerda. Nesoutra hai batido de amorodo para os cativos. E a min vai me acabar dando un mal. Xa me está dando. Xa me deu. Que raio é iso? Concentrado de allo. É saboroso, non si? Padre, benvido. E que ben senta estarricarse despois dunha viaxe tan longa e encollido. Teño que buscar un ataúde moi grande. Pero que sitio máis noxento! Fillo, como podes vivir neste cortello tan repulsivo? Tan mal non está, padre. Moi ben, non quedes aí pasmando, home. Non ves que estou morretiño de sede? Perdoe, padre, volvo de contado. A súa bebida favorita, padre, zume de sanbesugas con toda a polpa. Que é esta beberaxe inmunda? Cairo, penso que collín a botella que non era. Puxenlle batido de amorados. Sei que me queres envelenar, condenado. Mala idea non era. Esperaba algo ben mellor de ti, chef. Decepcionáchesme outra vez.
Anda, acompáñame ao dormitorio. Agora debo dormir. Pobre Chef, non merece ter un pai como ese. Non, niso douche razón. Que dixen? Non! Claro que non che dou a razón. Eu tampouco. Veña, apura. Sí, xa vou. A min Magot caeme moi ben. Queridas amigas, Magot delegada! Magot delegada! Queridos camaradas, Fungus delegado! Fungus delegado! Fixen a boa. Fixen a... Oh, oh. Eu diría que ese é o cheiro do sangue fresco. Sí, non hai dúbida ningunha. Este é o recendo do sangue fresco. E prométovos que imos decorar o colexio como un castelo de conto de fadas. ¡Qué bonito Sam, pódese saber a que andas? Escoita, Magot, un vampiro quixolle morder a Chloe. Se este é un dos trucos de Fungus, non che vai servir. Pero mira! O conde Hemoglobina! Se sai o delegado, hei garantir o dereito de facermos batallas coa comida. Fungus, o conde Hemoglobina quérelle chuchar o sangue a todo o mundo. É certo. Non llo podemos consentir. Velaí anda. As miñas ferremosas zapatillas! Non o imos dar collido. Sí, non sendo... ¡Qué horror, un vampiro! Nenos A humanos. reputación do hotel está en xogo. Chef, é a nosa única esperanza. Por favor, ten que parar o seu pai. Non me vai facer caso ningún, Magot. Meu pai nunca mo fai. Para el son un miña xoia. Chef, non é ningún miña xoia e non se pode render. Sexa valente e arrepóñase ao seu pai. Chegou o momento de que lle demostre quen é o que manda aquí. Tede razón, nenos, é verdade. É verdade. Onde anda? Afásata do medio, fillo inútil. Morro coa sede. O bar está pechado, padre. Non me estarás desafiando a min que son o teu único pai. Así é, padre. Desafíote. Pois xa me dirás como me pensas vencer, Ignaciño.
Ignaciño. Perdón. Con isto. Concentrado forte de allo. Con permiso, señor. Vaya. Asunto solucionado. Volvemos ao traballo. Volvemos ao traballo. Ola, nenos. Moitas grazas por terdes tanta paciencia. Nin sequera agardaron por min. Hoxe é o día de votar. Daquela recordade que ides ter que escoller entre Maggot e Fungus. Decidín volverme presentar a delegado, señorita. O que? Pero que pasou co do balé acuático? Terá que agardar. O colexio necesítame máis. Moi ben. Imos empezar coa votación. Os que queiran votar por Maggot, por favor, levantad a man. Ai, 2 votos. E agora, todos os que queirades votar por Fungus, por favor, levantad a man. E ti que? ei, eu tamén. Sam, non podes votar 2 veces. Pero non me queda outra. Son amigo dos dous, señorita. Vale, de acordo, pero só por esta vez. E agora, quen quere votar por Chad? Chad é o gañador. Non sabes como me rebenta. Volve cando lle peta e gáñanos a todos. É como se soubese que ia gañar desde o principio. Claro que o sabía. Veña, colled unhas chapas. Vamos, nenas. Chad aproveitouse de min. Mira o lado positivo. Ao final, nós os tres seguimos sendo amigos. Tes razón, pero non podo creer que votases por Maggot. Nin eu que foses capaz de votar por Fungus. Admitio, eu había ser mellor delegado que a ti. Esa tamén había ser boa. Por descontado que eu ia ser mellor delegada. Non. Xa volvemos estar nela.